noso concello ten que ser un dos motores da recuperación económica. Un concello aberto, dinámico e ao servizo da xente. Temos que transformar Moaña nunha área comercial aberta, axilizar ao máximo os trámites para acceder a unha licenza, dar asesoramento a quen o precise e facer da páxina web do concello un servizo útil. Temos que desenvolver tamén un plan integral de economía social que aposte pola produción local, o cooperativismo e o comercio de proximidade. Temos que engadir valor á actividade económica de Moaña, unir o talento e a inversión para que os beneficios do noso traballo se queden na nosa vila. Imos recuperar o tempo perdido e facer de Moaña un concello cómodo e atractivo para nós e para os que nos visitan.